dentro dos vectores que están movendo ahora mismo o sector da construción, hai tres claramente que están collendo forza e que son a construción industrializada, a digitalización dos procesos, non só na parte de planeamento, sino leválo a fase de realización dos proxectos e a descarbonización ou a reducción da pegada de carbono non só nos procesos constructivos, sino nos materiais que se están usando para esas construccións.